A festa da Troita da Ponte Nova leva celebrándose 34 anos ininterrumpidos. Nas marxes do Eo se cita un cento de afeccionados dispostos a gozar dunha xornada de pesca. O número de capturas superou o do ano pasado. Os preto de 29 kilos de troita conseguidos foron entregados ao asilo de Ribadeo. As condicións meteorolóxicas e o caudal do río contribuíron ao éxito desta nova convocatoria na que non faltou a degustación do peixe. Para todos, o 1º de maio foi un bo día de pesca no Eo. O primeiro en lograr o cupo de 8 pezas foi este veterán de 83 anos. 1 hora y 20 minutos. Fue lo que me llevó a cogerlas. As augas do Eo atraen tamén a pescadores novos como Sergio, que con 12 capturas en morte foi o gañador do concurso xuvenil. As troitas hai que pescar con un gallo na máis, sin morte. Hai que soltalas, nada máis se collen, hai que volver a soltar, sin facer o menor daño posible. E na modalidade de cola de rata, máis na de juvenil, é pesca sin morte, na que actúan uns controladores individual para cada pescador, que se encarga de medir as pezas e anotalas. Rematado o tempo de capturas, chega a pesaxe e clasificación das pezas. Este ano os pescadores chegados de toda Galicia e Asturias batiron récord de capturas, 130 salmónidos. Unha afición que esperta paixóns en calquera das modalidades. Non hai que ser máis habilidoso para pescar a mosca, nin saber máis nin menos, non? Simplemente outra modalidade de pesca que requere os seus anos e ten moitas técnicas, non? A conservación do río é unha das preocupacións dos organizadores do certame, o Centro de Iniciativas Turísticas. Temos un convenio con Medio Ambiente que nos permite facer a limpieza do río mediante voluntarios, o cual a Ponte Nova está volcada dándonos de comer, cenas, avituallamiento, o sea que estamos intentando cuidar o río. Ademais do concurso de pesca, a Festa da Troita ten outro aliciente. A degustación do peixe atrae a centos de visitantes a Ponte Nova. Están moi ricas. Moi ben, perfecta, en su punto. Este ano, Eurovisiva Lucía Pérez foi a encargada de poñelo peche o festexo declarado de interese turístico. Alumnos da ES participaron no Kilómetro Cero Surf para realizar unha reportaxe sobre deportes extremos. 23 estudantes de primeiro de realización gravaron este xoves a súa participación nas actividades acuáticas organizadas en Ribadeo e Barreiros. O traballo audiovisual forma parte das prácticas deste curso académico, nas que se inclúen outras 4 reportaxes de diversa temática realizadas íntegramente polo alumnado. Non son surfistas profesionais, non vayan pensar. Son alumnos de primeiro curso da Escola Imaxe Son de Lugo aprendendo a surfear, mentres fan unha práctica real dos estudos que realizan. Non é un deporte que digamos moi fácil, pero... Participan en Kilómetro Cero Surf, co fin de completar unha serie de reportaxes de deportes extremos onde tamén se inclúen o puenting, a escalada ou a mountain bike. Esta práctica va orientada un pouco a un reportaje que estaba haciendo uno de nuestros grupos de realización sobre deportes extremos, ¿no? Y aprovechamos un poco las actividades que hace Kilómetro Cero, ¿no? De la Diputación para cubrir recursos, hacer entrevistas y bueno, un pequeño reportaje sobre actividades de este tipo. Un dos obxectivos da EIS é combinar a formación con prácticas en escenarios reais, algo que, segundo din, fai os estudos máis lixeiros. Trabajar con cámaras como si fuese una situación real, pues sí que ayuda y vemos un poquito cómo es lo de hacer un poco un reportaje o algo. Nunca me había imaginado hacer este tipo de actividades y entonces estoy muy contenta de participar en ello. Esforzo de gañas si puxeron e algún que outro puido coller unha onda. Todo registrado polas cámaras da EIS. Creo que han quedado unos planos bastante potentes. Seguro que sí. E dunha cita medioambiental a outra, a fin de semana celebrouse en Lugo a ruta automobilística EO Terras de Burón, impulsada pola Deputación e recuperada tras 12 anos co fin de potenciar o turismo medioambiental na provincia. Alumnos e profesionais da Fundación TIC gravaron o encontro e editarán un vídeo que se distribuirá en varios medios de comunicación nacionais para a súa difusión. Coas imaxes desta cita do motor, lles deixamos ata a vindeira semana. Grazas por estar aí.